A Corporación Municipal debaterá mañá unha proposta da Alcaldía para aprobar un expediente de modificación de crédito por importe de máis de 335.000 euros para o remate das obras da nova sede do Club de Remo Cabo de Cruz, que levan meses paralizadas. Segundo o rexedor, o proxecto sufriu neste tempo numerosas modificacións, o que encareceu a proposta inicial. Se necesita esta cantidad porque hubo cambios que se tiveron que levar a cabo no proxecto inicial, entre moitas cousas máis, pois tamén o redeseño do foso, axustar as bancadas ás condicións reais da traíña, tamén o redeseño de espacios interiores, así como todas as modificacións propostas dende o propio club e acordadas sempre co Concello. E tamén temos pendiente rematar a instalación eléctrica que non aparecía no proxecto inicial, acabados finais, como son baldosas ou pavimentos técnicos do ximnasio, e tamén a urbanización externa do inmoble que tampouco estaba contemplada no proxecto inicial. Na sesión de mañá tamén se debaterá outra modificación de crédito por importe de preto dos 120.000 euros para outra importante obra nesta parroquia, neste caso para a renovación da traída de auga potable no tramo que discorre entre a zona de Curbera e Subuqueiro, unha actuación urxente que condiciona o proxecto para a mellora da seguridade viaria na estrada de P1107 entre Boiro e Cabo de Cruz, que xa foi aprobado pola Deputación da Coruña. O rexedor confía en que o resto de grupos con representación da Corporación Municipal apoien estas dúas modificacións de crédito, ao tratarse de dúas actuacións de gran importancia para a parroquia. Eles saben de sobra e tamén tendría que explicar aos veciños de Cabo de Cruz que se vote en contra, que é inexplicable que se vote en contra. Me reuniré cas asociacións de veciños de Cabo de Cruz explicándolle tamén cales son os motivos e por que se necesita este diñeiro, e as forzas políticas que voten en contra, pois seguramente lle piden explicacións porque votan en contra de algo necesario para o Club de Remo, para os veciños de Cabo de Cruz, en general para os veciños de Boiro.